Hoxe cruzamos la ponte porque a Illa de Arousa é o concello protagonista esta noite no Contraste. Xa temos aquí os candidatos do Partido Socialista, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego. Os tres, ademais, estreanse como cabezas de lista, así que a partir do 28 de maio na Illa, sí ou sí, van estrear novo alcalde. De contado, Contrastes a Illa en Canal Rías Baixas. Que tal, saúdos? Noite de martes que compartimos aquí en Canal Rías Baixas cos candidatos á alcaldía da Illa de Arousa. Antes de nada, saiban que tamén vostedes dende a casa poden participar a través das redes sociais empregando o cancelo Contrastes a Illa. Agora presentamos os protagonistas desta noite. Candidato do Partido Socialista, Luis Arosa, boa noite. Candidato do Partido Popular, Matías González, boa noite. E completa este Contrastes que dedicamos ao Concello de Illa de Arousa o candidato do Bloque Nacionalista Galego, Manuel Suárez. Moi boa noite. Moi boa noite. Benvidos os tres ao Contrastes que dedicamos ao seu Concello, Concello da Illa de Arousa, cara onde precisamente marchamos na procura de máis datos coa nosa compañeira Alba García. A Illa de Arousa ten unha extensión de case 7 km². No municipio viven 4.878 habitantes. A poboación mantívose prácticamente estática nos últimos anos. Trátase do único concello insular de Galicia, independente dende o ano 1997. Dende aquela o concello sempre estivo en mans do Partido Socialista. No 2019 revalidaba a súa maioría absoluta. Os socialistas fixéronse con 1.675 votos, o que se traduciu en 6 concelleiros. Os populares, entretanto, perderon apoios, quedando con 1.074 papeletas ao seu favor e 4 edís. Por último, o BNG, que mantivo a súa representación cun único concelleiro, pero duplicando o seu número de votos, acadando os 482. A participación baixou en 3 puntos, quedando no 79%. Deste xeito, o socialista Carlos Iglesias continuou á fronte do goberno insular, chegou á alcaldía no 2015, tamén con maioría absoluta. Con todo, o aínda alcalde non vai optar a reelección. O PSDG aposta desta volta por un novo candidato, Luis Arosa, concelleiro nos 2 mandatos de Iglesias. Tamén hai renovación no Partido Popular. O liderado dos conservadores pasa de Juan José González a Matías González. O Bloque tamén muda de cabeza de cartel, confiando nestes comicios en Manuel Suárez. Pois aí está toda a información que precisamos a esta hora da noite. Agora arrancamos a rolda de minutos iniciais. Comezamos co candidato do Partido Socialista por ser a forza máis votada no 2019. Ten vostede 60 segundos a aquela cámara. Boas noites, veciños e veciñas. Agradecer esta oportunidade que nos dá Canal Rías Baixas para debatir as nosas inquedanzas dos distintos partidos que se presentan ás eleccións municipales. Nesta legislatura creo que fomos quen de demostrar a capacidade de traballo que tivemos. Pasou unha pandemia nunca vista, dende o Concello estivemos ainda máis preto dos veciños e das veciñas, enviando mascarillas ás casas, desinfectando o pobo, mandando os deberes e imprimindo os deberes aos nosos cativos. Pero a pandemia non parou ao Concello, seguimos gestionando e avanzando nos servicios e nas infraestructuras, como o aumento da partida de servicios sociales, a remodelación do parques infantiles do Monte, das Laxes, do Cabodeiro. Outro claro exemplo son as casas modernistas, onde se atopa a biblioteca, a casa dos jubilados ou a escola de música. Outro das infraestructuras que se realizaron foron a remodelación do barrio das Laxes, o Club dos Jubilados, a avenida de Castelao, e, como non, claro, señora Rosa, de contado seguiremos escoitando o candidato do Partido Popular nesta primeira rolda. Son tan só 60 segundos. Agora é a quenda do candidato do Partido Popular. Aquele é a súa cámara. Boas noites, veciños. Nada, expoñervos solo que o próximo 28 de maio presentámonos ás eleccións cun grupo renovado, sobre todo con xente xoven, con ganas de cambiar e de traballar polo pueblo, pero tamén con xente que levanos en este mundo, o que nos fará ser un grupo resolutivo ante as necesidades que os nosos veciños nos planteen. Todos nós somos xente cercana, queremos coidar dos nosos sectores productivos, o noso comercio, a nosa hostelería, os nosos maiores e, sobre todo, da nosa xuventú.
Queremos dotar o noso pueblo dos servicios que merece e que a Arousa avance dunha vez por todas. Non queremos que a Arousa sea máis que nadie, pero tampouco menos que ninguén. Grazas, señor González. Completou xa ese minuto inicial. Imos coa quenda do candidato do Bloque Nacionalista Galego. 60 segundos a aquela cámara. Moi boa noite, veciñas e veciños da Arousa. Moitas grazas á Canle Rías Baixas por organizar este debate e convidarnos ao mesmo, non? O balance que facemos da xestión municipal desta legislatura que está rematando é malo. A Arousa perde poboación, perde riqueza, perde emprego, en definitiva, perde dinamismo. Neste mandato puxéronse en marcha proxectos de elevada contía, pero que non resolveron todos os problemas para os que estaban plantexados. Crearon, en algún caso, problemas novos. Fronte a isto, o BNG ten un modelo municipal propio, un modelo de éxito, un modelo de concellos prósperos que medran e se desenvolven con coherencia. Allariz, Pontevedra e outros son exemplo do que vos estou a falar. Preséntome cun equipo de persoas preparadas, con capacidade de goberno, coa única motivación de facer da Arousa un lugar mellor para todas e para todos. Pido vos a vosa confianza, o voso apoio, que vos sumedes a este proxecto para facer a Arousa que merecemos. Moitas grazas. Grazas, señor Suárez. Pois agora metémonos xa de cheo no debate. Neste primeiro treito do programa imos falar de infraestructuras, de urbanismo, de dotacións de servizos públicos e atención ao rural. Comezamos co candidato do Partido Socialista que de seguro entre os seus primeiros argumentos a falar das casas modernistas, da Praza do Regueiro ou de outros moitos proxectos. Cando queira. A ver, levamos estes últimos 4 anos, aparte pasamos unha pandemia bastante complicada, pero, bueno, ainda así, como contaba antes, o Concello fomos avanzando en varias infraestructuras. Unha delas foi a casas modernistas, que levábamos moito tempo intentando telas rehabilitadas, onde ahora mismo está a biblioteca, está a escola de música, bueno, están os nosos maiores na planta baixa. Intentamos remodelar as laxes, conseguímolo, teño unha urbanización ahora mismo dunhas moi ao seu nivel, ao nivel que merecen os veciños. Remodelamos a avenida de Castelao, gracias ás subvencións de Diputación, recuperamos a Praza do Regueiro, unha das infraestructuras máis demandadas en moito tempo polos veciños da Arousa. Conseguimos que esa praza pasara de estar anclada nos anos 60, 80, máis ou menos, a unha plaza do siglo, xa non do 21, senón do 22, que ahora mesmo é un modelo a seguir, eu creo que en outros concellos. Intentamos remodelamos os parques infantiles das Laxes, do Cabodeiro, do Monte, que tamén estaban en un momento bastante complicado. Ademais, fixémolo a propósito antes de remodelar a Praza do Regueiro para os nosos cativos ter donde poder disfrutar do seu tempo libre. Remodelamos a pista de testos tamén, a pista de tenis e de tenis e multideportiva, na que ahora mismo se pode disfrutar dela. Pista de tenis con porterías de fútbol, as dúas cousas á vez, o sea, ou xogas ao tenis, ou ao fútbol non podes, porque tes a rede. Pista multideportiva. Multideportiva, pero para xogar ao fútbol non, hai que sacar a rede de tenis. O sea, algún inconveniente neso. Que non xogas non é nin dunha cousa nin da outra. É dunha cousa máis da outra. Unha pista de tenis é unha pista de tenis, unha pista de fútbol é unha pista de fútbol. Multideportiva. Sabe o que é multideportiva? Claro que sei. Claro que deixamos xa, rematou xa o seu tempo, imos xa coa quenda do Partido Popular, a ver que di, máis alá desa pista das súas características, a ver que outros argumentos pon neste capítulo sobre a mesa. Pois, antes de nada, empezar pola obra estrella do Partido Socialista, as casas modernistas, que levan as voltas con ela desde o 2010, casi 15 anos ás voltas, para deixar a obra mal rematada. Home, a xente que vai ali tiña descaldeiros para recoller as goteiras. En donde? Nas casas modernistas. Un suelo, na escola de música, non se pode entrar calzado, hai que entrar descalzo ou con zapatillas para non rayar o parqué. Sin calefacción, que agora vai que volver a obrar para poñer a calefacción ás casas modernistas. O Regueiro, persumes do Regueiro, 20 anos tarde chegades co Regueiro.
Eu teño 34 e non disfrutín do regueiro. Fixaste de lo tarde mal e arrasto. A Castelao, outro tanto do mismo. Esperando pola xunta Unha do obra... PP, estamos esperando por eles a que No, axudaran este concello. espera que che dixo ahora, mira. Obras gestionadas polo Partido Popular, ben sea da Xunta ou ben sea da Diputación de Pontevedra, con Rafael Louzán, temos os campos de fútbol da Bousa, Rafael Louzán. Bousa Quere que lle conte que e de fixe Rafael Testos. Louzán no campo de fútbol de Testos? A reforma da cofradía, Conta o a Igafa, reforma. o atrio da iglesia, a carretera das Aceñas, Sí, a lonja, os pantaláns para os mariñeiros e para os barcos da batea, onde ustedes querían facer un puerto deportivo, antes de ter servicio, antes de ter servicio, non facer no cantiño. pero agora mismo os Agora bateeiros, mismo o plan de usos Deixamos que remate o candidato do PP. e os mariscadores teñen donde deixar a súa embarcación. Antes non a tiñan. O sea, presumimos das axudas de Carmela Silva cando recibimos antes moitas máis de outros. O que pase que, claro, queremos nos colgar a medalla. O Centro de Usos Náuticos foi aprobado pola Diputación de Pontevedra con Rafael Louzán. Logo viñastedes vós, fixástedelo con unha rebaixa do presupuesto. Centro de Usos Náuticos, no presupuesto, no que tiña que ir. Centro de Usos Náuticos, que agora non é de usos náuticos. Imos ir co candidato do Bloque Nacionalista Galego. A ver, a min iso da renovación no Partido Popular é que utilicemos o discurso de que as obras as fai Louzán ou as fai Carmela Silva, as obras fainas a Diputación, o Concello, a Xunta, cos cartos dos veciños, efectivamente. Cos cartos dos veciños. Sí, Manuel, pero eles son quen están votando a Carmela Silva por diante. Estou respondendo a Carmela Silva, dixen Diputación de Pontevedra. Moitas veces, non fai falta que o dixeras hoxe aquí, xa o dixastes en anteriores. Veña, deixamos que continúe o candidato do Bloque. Efectivamente, en algunha ocasión tamén se vos ten escoitado a vos. As obras non as fai o Concello, perdón, non as fai o alcalde de turno, nin o presidente da Diputación, as obras fanas as institucións cos cartos dos veciños que pagan os seus impostos, non? Eu sinto decirche, Luís, que non son tan optimista no tema das infraestructuras como esti. Efectivamente, nestes últimos anos, como dixen nun minuto de presentación, realizouse unha inversión importante na Arousa, pero non se resolveron os problemas. En gran medida, as obras fixéronse sin un plan de usos, responderon máis a motivos electorais, ineficaces, incremento da débeda, improvisación, moitas das obras non son rendíveis, falta de coherencia nos proxectos, non hai coherencia nas distintas actuacións dos proxectos que se acometeron na Arousa, e no fondo, unha irresponsabilidade. Temos que falar de obras que corresponden á legislatura pasada. O edificio dos Usos Náuticos estaba rematado na legislatura pasada e aínda hoxe non está en pleno funcionamento. As casas modernistas tamén son da legislatura pasada. E como ben che acaba de recordar Matías, todavía nos falta poñer a calefacción porque na biblioteca morríamos co frío, non? Ou morrían os usuarios co frío. O edificio de Usos Náuticos ten unha localización inadecuada. Para min foi unha decisión errónea. É un edificio construído, ademais, un edificio de usos náuticos que ten a saída de espaldas ao mar. O Club de Piragüismo aínda hoxe non está ali. Propuxéronselle solucións para arreglalo e acondicionalo para piragüismo, pero desde o Concello gardouse no caixón. Eu vou-vos a propoñer aquí hoxe. Estás redactando. Bueno, pois, se les parece aos señores candidatos, xa rematou o seu tempo, fala o candidato do Bloque Nacionalista Galego de falta de coherencia nos proxectos que está a levar a cabo o goberno local do Partido Socialista, tamén deses proxectos que poñía sobre a mesa o candidato do PSOE, que quedan cousas por rematar, por exemplo, no caso das casas modernistas, quixera preguntarlle que é o que queda por facer, que queda pendente para o vindeiro mandato xa. As casas modernistas están totalmente rematadas, ahora mismo queda a calefacción, que xa foi unha subvención que se pideu. Nada, levamos, é verdad que estes meses de frío se arreglou con uns radiadores que se puxo desde o Concello, pero bueno, que está totalmente solventado con a geotérmica que se vai a licitar nestes, ademais, ainda hoxe me chamaron de Diputación para algúns detalles que hai que facer. Dentro non hai que facer obra ninguna porque está totalmente rematado, só chega hasta a caseta que hai ali nos Xardíns de Godai, e ali é onde se vai instalar toda a maquinaria que necesita a geotermia neste caso. O que si me fala, Manuel, falas de falta de coherencia en algúns proxectos, improvisación, pero é fácil dicir eso
pero non especificas en onde hai esa falta de coherencia, onde hai esa improvisación, porque non sei onde hai esa improvisación. Non entendo. O proxecto, eu creo que me interpelou. Sí. O proxecto da Avenida Castelao non queríades nin vos, por exemplo. O proxecto da Avenida Castelao empeza a altura da agrupación aproximadamente, remata onde era o transformador e aí acabouse. Non conecta con nada, non resolve nada. A Praza do Regueiro, que identidade ten co noso povo? É certo que hoxe temos unha praza ordenada, despois de décadas de abandono, de absoluta irresponsabilidade, porque as prazas son elementos dinamizadores da economía tamén, xeradores de emprego, e iso estaba en absoluto abandono. Que identidade ten a Praza do Regueiro coa Arousa? Mais verde, menos cemento, pintáronvos no camiño. Non lle fixestes caso. A ver, a Praza do Regueiro está diseñada para disfrute dos maiores, dos máis cativos, coa pantra que se fixe, con todos os elementos que hai no parque infantil, mas ten que dar cabida ás festas do Carmen, que é onde se fan as festas do Carmen, é onde se seguirán facendo as festas do Carmen. E, lógicamente, o que se fixo foi compensar unha cousa con outra, ter verde, ter árboles e ter un sitio onde poder facer as festas. Se facemos toda unha carballeira, non teríamos sitio onde facer as festas, habería que cambiarlas de ubicación. Foi un proxecto que vostedes levaron ás espaldas da xente absolutamente. Estaba executando a obra e o proxecto non se conocía. Home, iso é así. Xa estaba o proxecto iniciado e o proxecto non se conocía. Para nada. Pero falando das casas modernistas, a casa de Tomasa, que iba destinada aos vellos, e a planta de arriba, que ia ser o salón de baile, non caben os vellos ali. Pero que nunca se dixo que iba a ser o salón de baile. Últimos 30 segundos, pero o Partido Socialista. O salón de baile iba sempre se mantuvo. Entón que iba a ir na casa de Tomasa arriba, que iban a facer? Arriba quedará para aulas, para cursos, para exposicións, está preparado para todo eso. E a planta de abaixo son onde están ahora mismo, bueno, os jubilados. E o salón de baile iba a ir arriba? Non. Non se iba a liberar o edificio de usos múltiples do baile? Non. Xa che digo, comigo non. Cando estaba eu contigo non, pero co vosso goberno sí. Aclarada queda esa cuestión, imos de novo co candidato do Partido Popular. O local dos xubilados que nombras agora é un local que non responde ás necesidades dos maiores. É un local que para ir ao servicio tens que subir unha planta. É un local que se queres botar un baile tens que cambiar de sitio. Nós, desde o Grupo Popular, propoñemos un local que aglutine todas as súas necesidades. E cando falaba Manuel da improvisación, cando falaba Manuel da improvisación das obras sabe onde quedan as casas modernistas? Entrou dentro. Cando fala da improvisación que fixestes cas obras, fala tamén dos últimos 10 meses que vivimos no noso pueblo, donde non había por onde andar, donde estuvemos 3 anos sin facer nada, e ao final, improvisando para chegar ás eleccións con algo feito, empachamos o Regueiro, empachamos a Castelao, desviamos o tráfico por donde nos parece. Todos son obras feitas tarde, mal e arrasto para chegar ás eleccións. Falabas dos parques, salió unha noticia outro día onde poñía arreglamos os parques de cara a Semana Santa. No, arreglades os parques de cara ás eleccións. De cara ás eleccións, arreglades os parques. Enséñeme esa nota de prensa, onde está? Facedes todo de cara ás eleccións. No. Sin contar cos veciños. Na Castelao non hai ningunha parada de carga e descarga. Entre o Cachopo e o Piorno non hai unha sola plaza de aparcamiento para os veciños que viven ali. O sea, cando vas a cometer unha obra nunha zona do ayuntamiento, pois tendrás que consensualo cos veciños que viven en esa zona. Non pode ser que a xente que vive na Castelao, á altura de Dircelé, teña que deixar o coche na avenida da Ponte para ter que ir a andar. Non sei se me estou explicando. Sí. Entonces, as obras cando se fan, hai que mirar a repercusión que van a ter na zona. Non podes facer a Castelao de sentido único de salida para que teñamos que andar todos meténdonos pola torre abaixo, indo polo Agiuncho, e ao final facendo un croquis antes de salir da casa para mirar por onde vou a ir para chegar ao meu lugar. Imos con Manuel Suárez. A Avenida Castelao efectivamente está xerando problemas novos de tráfico no barrio da Torre e no Lagartiño. Para nós é un erro de proxecto que non quería ni o equipo de goberno. Teñen que explicar esa colocación arbitraria dos faróis, non, que apareceu aí. Non sabemos por qué, veñen todos colocados a unha distancia e de repente esa distancia pois volvese aleatoria. Non se cumpleu o proxecto. Vostedes aceleraron os prazos de execución
da Praza do Regueiro e da Avenida Castelao para poder presentalas como obras estrella, cousa que xa non puderon facer hai 4 anos co E1 e coas casas modernistas, e volveulles a ocorrer o mesmo, non foron capaces nin a inauguralas. Non foron capaces nin a inauguralas, políticamente refírome. Pero é que non se trata de inaugurar nada. Trátase de facer as cousas ben, e esas obras están mal feitas. Eu creo que é público e notorio, palpable. Estarán mal feitas, Manuel, pero mire, usted e máis o candidato do PP non salen da Praza do Regueiro. Levan, desde que está inaugurada, non salen dali. A illa non é moi grande, non hai moitas sesións a donde ir. Continúa o Bloque Nacionalista Galego. Non hai moitas sesións a donde ir. Continúa Benega. Non entendo ese comentario, que eu non saio dali. Entón ti me estás vixiando. Non, porque cadramos sempre. Máis que nada porque... Vaya, non perdamos o tempo en enredos, imos coas probabilidades un minutiño o candidato do BNG, adiante. Desafortunado, non? Eu poucas veces vou á Praza do Regueiro, pero bueno, as que vou porque me apetece igual que vostede, supoño. Lógicamente. Non sei se ibas moito antes, ti. Bueno. Continúen, que senón seguimos perdendo o tempo. Sí, efectivamente. Eu quería volver a falar do E1, non? Os problemas que ten esa localización por estar nunha praia de bandeira azul, as dificultades que teñen para entrenar ali, para navegar a menos de 200 metros da costa. Eu quería propoñervos aquí aos dous que creo que lle temos que dar unha volta á reubicación do Club de Piragüismo. Igual deberíamos valorar a posibilidade da permanencia do edificio onde está e os cartos que se van a destinar para a reforma no E1, destinalos a lavarlle a cara o edificio. Eu creo que o temos que valorar entre os tres, vale, vámoslo a estudiar, porque é certo que está nun sitio tamén que igual non debería estar aí, verdad? Estamos de acordo, é unha marisma, pero bueno, é unha cosa a estudiar. Efectivamente. Bueno, pois acaba, xa rematou o seu tempo, acaba de lanzar xa unha proposta de cara ao futuro, de cara ao vindeiro mandato o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Imos seguir precisamente por esta liña, xa estivemos a valorar algúns dos proxectos e das obras que se levaron a cabo nestes últimos 4 anos. Imos mirar cara ao futuro, cara aos 4 anos que temos agora por diante. De novo, o candidato do Partido Socialista, pois precisamente con algunhas das propostas que teña vostede en riba da mesa para este vindeiro mandato. Estando neste bloque no que falamos de dotación de servicios, a nosa idea que temos de proxecto é intentar remodelar o que, gestionar a remodelación do paseo marítimo do Cantiño, que ahora mesmo está nunha situación bastante deprobable, está bastante mal. O que vamos a intentar seguir facendo, vamos a reformar a Rúa dos Castriños, que tamén é unha das rúas que está bastante nun estado un pouquiño fastidiado, ademais teñe moitos problemas de tráfico. Despois temos outro problema, que é o que falaba antes o candidato do BNG, que temos problemas de habitantes, de que temos unha pérdida de habitantes, sobre todo porque é un problema que ten o Concello ahora mesmo moi importante, que eu creo que é unha das cousas máis importantes, é que non temos vivendas para poder os nosos, sobre todo, mozos poidan quedar na illa. Iso é un problema que vos generaste descas horas de reparto, Eso non vos ten culpa a nadie, Lembrolles que da cuestión demográfica, teremos tempo de falar, es que candidato do Partido Socialista, estou falando eu, cando falo eu, dicía eu que no bloque 3 teremos tempo de falar de cuestións demográficas, é unha cuestión específica dese bloque. Aproveiten estes minutos que xa imos cara a publicidade para falar de proxectos relacionados con este bloque. Pode continuar, quedan ya ainda 30 segundos, Partido Socialista. Nada, eso, que intentaremos, a remodelación do paseo marítimo do Cantiño, a esa calle dos Castriños, que intentaremos gestionar tamén, facer un plan integral de tráfico do Concello, porque é verdad que no Lagartiño e na zona da Torre ahora mesmo está tendo problemas de tráfico, pero moi graves. Que tamén generastes vos? Sí, como vostedes, outros tipos de problemas neste Concello, como os termos urbanísticos. Estamos falando da Torre e do Lagartiño. Deixamos que remate Arosa e imos co candidato do PP. Nada, que intentaremos ese tipo de infraestructuras que os nosos veciños poidan disfrutar delas. Bueno, pois imos con Matías González. Bueno, nós creemos que
é esencial no noso ayuntamiento pois a dotación dun pabellón municipal, xa que o que temos pertenece ao colexio público, en el pola tarde hai actividades extraescolares, xogan 2 clubs de baloncesto, deberían entrenar as rapazas de gimnasia rítmica e non teñen onde entrenar. Entonces, a nosa principal proposta de cara a estes 4 anos é a dotación do municipio dun pabellón municipal. Entre outras cousas, vimos dun inverno onde estuvemos vendo polo noso pueblo a xuventú sin nada que facer, polos camiños, metidos na lavandería porque hai wifi, non tiñan a donde ir, íbanse a municipios veciños, a Vilanova, a Vilagarcía. Pois tamén pensamos en crear unha casa da xuventude donde eles poidan pasar o seu tempo de ocio pola tarde cando é mal tempo, que aquí son moitos meses, e donde eles poidan interactuar cos amigos e logo, pois, de cara aos maiores, o que dixen antes, dotalos dunhas instalacións que teñan de todo no mesmo sitio, como por exemplo ten Vilanova, que ten un local que ten cafetería, que ten unha zona para leer, que ten, se a maiores os podemos dotar de unha zona de baile onde non teñan que andar cambiando de local como están agora, pois sería mellor. Como dixo Luís antes, nós tamén pensamos que o Paseo do Cantiño merece unha reforma, está no centro do pueblo, cousa que, bueno, eles creo que tampouco non colaboran. Ou cambiar unha baldazo por outra. No, nos pensamos... bueno, na prensa saldría. Nos pensamos en reformalo. Unha reforma integral. Claro, habría que mirar... Da fachada marítima. Efectivamente, habría que mirar onde está picado, porque se ve... Hai que facer unha reforma integral da fachada marítima do Cantiño. Que por debaixo se ve que o mar está comendo, entonces habría que adecentar o firme e arreglar o Paseo do Cantiño. Hai que facer unha reforma integral do Paseo marítimo do Cantiño, non? Claro. Manuel. Que vostede vennos aquí porque igual en Portos lle dixeron, oye, 2 banquiños e xa está. No, en Portos non me dixeron nada. Unha reforma integral. Estamos de acordo? Eu non falei nada con Portos. Estamos de acordo nunha reforma integral do Paseo do Cantiño, sí ou non? O día que me toque facerme cargo do ayuntamiento, é o día que me sentarei... A pregunta é sencilla. É moi fácil. É o día que me sentarei con Portos para ver o que facemos no Paseo do Cantiño. Nós vemos igual que vos que o Paseo do Cantiño falle falta unha reforma. Pois esa é a resposta do Partido Popular e a quenda de novo do Bloque Nacionalista Galego. Eu chamolle reforma quenda do Bénega. Da que parece que vostedes non están de acordo, que con cambiar 2 bancos e 2 baldosas é suficiente. Dixino ben claro. Nós estamos de acordo e creo que as 3 forzas coincidimos en que un pabillón de deportes é necesario na Arousa pois como o pan e a auga, non? Pois porque na Arousa desenvolvense actividades deportivas, a verdade que é unha maravilla que tanto os rapaces como as persoas maiores están todos os espazos ocupados, incluso polas mañás a diario están ocupados todos os espazos. O centro de día tamén é moi necesario, é unha pequena residencia. O problema é que non temos terreos. Entón hai que empezar a darlle un pouco a volta a isto, hai que saírse do marco dos terreos na zona deportiva que contempla o plan xeral só en textos. Hai que abrir outras posibilidades. Nós temos ideas... É que hai que cambiar o plano urbanístico. Pódese facer unha modificación, hai que buscar alternativas, hai que buscar solucións. Non pode ser que levemos 20 anos co plan e aínda non teñamos un metro cadrado en textos. Intentar distintas vías, adquisición directa, permutas, e non se conseguiu nada. Eu creo que debemos explorar novas vías para darlle saída a ese tema e a outros, non? Falando igual de deportes, faltan canchas nas prazas, en espazos públicos tamén. No Regueiro veuse reducido, polo que comentaba vostede, por un uso distinto, ou, bueno, polo uso que se vai dar á praza, había unha pista polideportiva que agora quedou reducida a un patio, vale? A unha cancha de recreo. Que é outra das nosas propostas. Remodelación total da fachada do Cantiño e da fachada tamén da Ribeira do Chazo. Temos que convertir o que é unha rotonda hoxe en día ao campo nunha praza, vale? Portos. Bueno, a Ribeira do Chazo, eu aí, Manuel, discrepo un pouco contigo. Portos, de acordo. Despois explica vostede o seu proxecto. Eu non falo de Estado, falo de que teña un uso máis para as persoas, máis para o dinamismo comercial da zona. As fachadas marítimas nosas son unha riqueza, están pechando os bares nelas. Eso hai que cambialo. Estado dos pantaláns da terceira lista, a nave da Guiuncho dos Gal, que eu critico o Concello por non se opoñer, pero está en terreos de Portos de Galicia. Non son competencia do Concello, vale? E a navegación tradicional é un valor patrimonial
de turismo, de futuro que temos aí que hai que poñer en marcha. Pois, paramos un chisco, descansamos e de contado continuamos neste Contrastes a Illa. Bueno, pois, aquí continuamos en Canal Rías Baixas neste Contrastes a Illa falando cos candidatos á alcaldía da única localidade insular do país. Metémonos xa no segundo treito deste debate falando de economía, empregos, sectores productivos e turismo. O primeiro voulles pedir aos candidatos aquí presentes un balance da xestión económica por parte do goberno local nestes últimos 4 anos e comezamos co candidato do Partido Popular. Antes de nada, quería volver ao tema anterior, no que Manuel fixo alusión á nave do Aguiuncho, e que di que está en terreno de Portos, efectivamente, pero Portos pideulle uns informes ao Concello, e o Concello dou pé a que se fixera. Se o Concello dera os informes desfavorables, despois, de que esa zona si portuaria, Portos a leva a cabo, nada é máis. responsabilidade deles. Pero creo que desde o noso ayuntamiento non se axudou para que non se fixera. Nos informou, é certo. Entonces, E non en só iso. canto ao tema económico, creo que o grupo de goberno, pois xa todos sabemos que pasou de un ayuntamiento con cero deuda a 2 millóns de deuda, en base pois a ter que arreglar o regueiro de mala maneira, tarde mal e arrasto. Fai 4 anos aquí o alcalde, todavía Carlos, dixo que para levar a cabo a reforma do regueiro había que apoiarse nunha administración pública que se fixera cargo dunha porcentaxe da reforma. Non o gestionaron debidamente, entonces tuveron que facer a reforma a crédito. Entonces, xa dirá usted de onde salen os 2 millóns de deuda que temos ahora mismo. Digo ahora mismo canto é a deuda que temos. Despois, a min hai un tema que, bueno, non é moi relacionado con isto, pero que me chama bastante a atención no noso pueblo, que era a maneira de recaudar. A maneira de recaudar que tiñamos a través da policía local, donde estuvemos 3 anos perseguindo veciños ca sirena polo pueblo, poñendo multas a diestro e siniestro, e agora resulta que de 3 plazas de policía local que hai no pueblo, 2 están vacantes e só traballa un. Non están vacantes. Unha está vacante e outra persona está de baixa. É porque non se cubre esa baixa, entonces, cando unha persona colle unha baixa, pois o normal é que se contrate a outra que a supla. O que non pode ser é que teñamos o ayuntamiento con un policía local solo para todos os días da semana. Sabe que dixe a Dirección Xeral estes días cando lle pedín autorización? Non sei, eu só sei que hai só podemos un contratar policía 4 auxiliares, que lle pedimos autorización, porque hai que pedir a autorización 4 auxiliares só 4 meses. Junio, julio, agosto e setembro, nada máis. A outra, estamos esperando a un policía a ver se ao final lle deixa vir do outro concello para poder virse e cubrir esa plaza. E, se non pode ser dese xeito, que é como a Comisión de Servicios, vamos a intentar non, unha vez de que salga as novas convocatorias, que supoño que salirán a finales de ano, como sempre, meteremos unha praza da Policía Local. Falamos de economía tamén co BNG. Eu non quería deixar de decir no apartado anterior de urbanismo, inda que despois poderemos volver a comentalo, que na Arousa desapareceron máis de 3/4 partes do chan urbanizable por unha decisión política da Xunta de Galiza. Que non é responsabilidade nosa. No, vai ser miña. Nosa non. Ben, Nosa non. Nos, neste bloque, queremos decir que Arousa é unha vila mariñeira de 5.000 veciños que vivimos ali todo o ano. Polo tanto, todo canto fagamos, temos que ter moi presente a escala. Vale? Hai que pensar na riqueza e no benestar de todos, respetando o noso entorno, que é o que nos vai garantir que as nosas fillas e fillos poidan seguir vivindo na Arousa e conocendo a tal e como nos a conocemos. Vale? Con respecto á economía, a débeda do Concello, este o remanente de tesourería reflexa a situación de liquidez do Concello. É un indicador importante para valorar a solvencia financiera a corto prazo do Concello. Vemos como no ano 2005 tiñamos casi 1 millón de euros de remanente de tesourería e no 2021, que é o último exercicio pechado, apenas tiñamos 100.000 euros. Débeda a largo prazo. Despois do 2010, vemos como baixa a débeda a largo prazo, debido aos plans de contención e debido tamén a un rigor no gasto que había
había rigor no gasto no Concello, fíxose unha moi boa xestión no gasto do Concello, certo, polos anteriores alcaldes do PSOE. Este Concello nace cunha débeda de casi 400 millóns de pesetas e conseguiu poñerse a cero, pero nesta legislatura a tendencia é a contraria. Con respecto á financiación da Praza do Regueiro, nos preguntamos en pleno, o noso concelleiro preguntou en pleno, se se iba a optar aos fondos europeos. Díxosenos que sí, non sei en que estado se atopa eso. Votaronse aos fondos europeos e veu denegada, pero bueno, como Está fixeron o corte... Está denegada esa axuda. Fixeron o corte onde o fixeron... Temos un problema de débeda importante, porque rondando os 2 millóns de euros de débeda a largo prazo... Manuel. 1.800.000. No, mire. Bueno, de calquer maneira. E o seu candidato do Partido Socialista? A deuda deste Concello é de 1.073.000 e un pouquiño máis. 1.073.000 euros. O que, a ver, esa é a deuda que ten o Concello da Illa. Non é unha deuda exagerada, porque ainda se podía pedir hasta incrementar hasta os 2.600.000, sí, hasta os 2.600.000, que lógicamente non nos vamos a chegar a ese extremo, pero ahora mesmo xa digo, a deuda de 1 millón. Eu non estou en contra da débeda, sempre que sexa unha inversión necesaria. A deuda invirteuse en eso, na plaza do Regueiro, a parte de outras subvencións que tuvemos de Europa. No Regueiro non. Hemos de deixar que continúe o candidato do Partido Socialista. No Regueiro temos 1 millón de euros de crédito. Dese millón de euros recibimos unha subvención da Deputación de Pontevedra e da Unión Europea polo Plan MOVE, que é outra subvención aparte da que se pideu, que foi a que se fixo, bueno, con eses diñeiros foi a que se fixo a Praza do Regueiro, que ainda estamos esperando outras subvencións de outros que pedimos, pero ainda ahora non chegaron, pero bueno, outros deberán de dar as súas explicacións, porque se outros aportaran, como aportan en outros concellos, como en Vilanova, por exemplo, non teria que estar este Concello ahora mesmo pedir un crédito de 1 millón de euros para facer unha praza para os nosos veciños. Pero é máis, voulle explicar e voulle poñer aquí, xa que fala de deuda, concellos como do seu partido, como é Sanxenxo, como é Marín e como é Vilanova. Vilanova témola cá arriba, Sanxenxo e Marín. Despois falan de xestión. Non veño a falar de Sanxenxo. Despois falan de xestión, pero non me incumbe a deuda que teñen. Hai outros concellos dos seus. A mí me importa Arousa, non me importa do puente para fora. Por do puente para dentro pode estar tranquilo que gracias a vostedes este concello tuvo que pedir un crédito para poder facer a praza do Regueiro, entre outras infraestructuras que temos que facer. Bueno, eu creo que a mellor a Xunta do PP non podemos contar. Eu creo que a mellor é porque non son vos gestores. Bueno, pois xa falamos da situación económica do Concello da Illa de Arousa, seguimos introducindo temas, ainda que os candidatos poden continuar falando deste asunto se o consideran oportuno. Eu xa vou introducindo a cuestión das medidas para dinamizar a economía local, os distintos sectores productivos que hai na Arousa. Candidato do Partido Popular. Bueno, pois, en canto aos sectores productivos e ao comercio, nós, na nosa candidatura, o que vamos a facer é prestarnos para o que necesiten, colaborar con eles no que lle faga falta, tanto no sector do mar, como nos de terra, non? Como na Asociación de Empresarios, a Cofradía, as empresas de turismo, que tamén son importantes. Como? E os bateeiros tamén os van a... Por supuesto. Xa vexo. Nós estamos do lado dos bateeiros. Esa non é cousa deles, non, esa é de Rosa Quintana e compañía. Sí, claro. E nós mostramos o noso apoio aos bateeiros desde un principio. E seguiremos E mostrando. a Rueda onte tamén, non? Xamos que falo, candidato do Partido Popular. Nós falamos co noso partido e nós mostramos a nosa postura ao noso partido. Entonces, hasta aquí defendemos sempre aos bateeiros e daqui para diante seguiremoslo facendo. Quero puntualizar un detalle que outro día veus unha presentación, un acto público dunha presentación en Ribeira onde se manifestou que pese o que pese se vai a defender os intereses dos perseveiros. E eu quero comunicar públicamente que pese a quen lle pese tamén desde a Arousa, os intereses que se van a defender son os dos bateeiros. E nós vamos a estar cos nosos veciños. Ahora, nós mandamos hasta onde mandamos. Pero se 15 días estabades en Vilanova cun carteliño e ibas a arreglar según o alcalde de Vilanova. En Santiago nin en Madrid. Nós tomámoslas na Arousa.
Acepto, Matías, pero é unha decisión do teu partido. Sí, por supuesto, claro, cada un ten que cargar ca súa vela, eso é verdad. Da mesma maneira que ustedes teñen que cargar ca vela do seu partido no proxecto de lei que se presentou no ano 2019 por parte do PSOE, unha e por parte do Bloque outra, donde di que os bateeiros esquilman as rochas, as persoas percebeiras ven con asombro, rabia e impotencia o abuso que supón o que se poida extraer mexilla de todo o litoral galego, isto do PSOE, no 2019. Sabe por que foi retirado eso? É isto do Bloque, vale, donde insta ao goberno a un estudo que estudie o modelo de aproveitamento da cría do mexillón de xeito que se determine en que zonas se pode proceder á súa extracción. O sea, eu cargo ca miña vela e vos tendes que cargar ca vosa. Imos co Benega. Totalmente de acordo. Coa de pedir un estudo sobre a cría. Ca delimitar as zonas. Aí fala de delimitar zonas. Sí, fala aquí, mira, se queres deixo xo e depois lelo ti con calma, Sí. Entón, o decreto do 2019... O decreto do 2019 aprobou no Bloque malo PSOE. Continúa o Bloque Nacionalista Galego. Como vale Matías, non? É o que hai. Cada un ten que cargar ca súa vela. Bloque Nacionalista Galego. Efectivamente, e o decreto é vos. A proposición de lei vosa. A Arousa é un pobo mariñeiro donde o sector primario é importante. É certo que no marisqueo e na pesca as cousas non van ben por outros motivos. O sector mexilloeiro non iba mal hasta que vostedes chegaron a cargarse o sector mexilloeiro. Creemos que temos unha potencialidade nas fachadas marítimas, hai nas que poñer en valor, son motores de desenrolo económico, son motores xeradores de emprego. Temos que xerar emprego. Pódense desenvolver restaurantes, hai que revertir a tendencia na que estamos de perda de comercio, pérdida de emprego, hai que buscar a maneira de cambiar esa tendencia, empezar a xerar emprego, e creo que unha forma de facelo é poñer en valor as nosas fachadas marítimas. Mellorar o tráfico na lonxa, en fin. Imposible de mellorar o tráfico na lonxa se estamos desviando todo o tráfico para ali. Todo o tráfico que hai na Arousa ahora mismo ten que pasar pola lonja, sí ou sí? Porque a xente que entra na Arousa ten que ir á lonja. Por exemplo, a comunicación que existe entre a zona do Aguiuncho, donde atracan os barcos bateeiros, e o Cantiño, non hai unha comunicación, digo, para ir andando, para ir en bicicleta. Sí, non hai aceras, efectivamente. Non está resolto. Falta de alumbrado. Pois eso hai que resolver. Unha carretera autonómica. Eso hai que resolverlo. Bueno, é unha carretera da Arousa. É unha carretera autonómica e a luz é para nós. Sí, totalmente de acordo. Para gestionar e que poñan luz. Xa estuvemos gestionando, levamos gestionando, non hai maneira. O que che dicía antes, non serán vos gestores. Non serán vos gestores cando non consiguen. Ou non tendes ganas vos de querer que fagan as cousas. Cando consiguen en outros sitios e nós non conseguimos, é por algo. Será por algo, sí, señor. 20 segundos para o Bloque Nacionalista Galego e imos co Partido Socialista. Eu creo que a Arousa ten que seguir sendo unha vila de mariñeiros, pero que ten que poñer en valor as súas potencialidades, desenvolver o comercio, aproveitarse do turismo, non ese turismo masivo, sino un turismo de calidade, un turismo que poida vir as fins de semana a comer, a pernotar un par de noites, un turismo familiar. Temos unha vila espectacular, cunhas potencialidades tremendas que hai que poñer a producir xa. Bueno, pois imos co candidato do PSDG-PSOE. Nada, o que di o candidato do BNG sobre o das fachadas marítimas, un dos nosos proxectos que queremos desenvolver é na zona do Cantiño, co tema de que se poida aproveitar ese espacio para facer unha senda, para dinamizar o comercio da zona e aproveitar o seu subsuelo para facer un subterráneo, un parking subterráneo. O proxecto está feito, o proxecto xa está mandado a portos xa no ano 2009-10, non me acordo ahora mismo fechas, volveuse a reenviar outra vez isto, bueno, a finales do ano pasado, principios deste, nada, esperemos que dende Portos nos reciban algún día para poder o que leva feito velo. A Xunta do PP, a Diputación cando estaban nas nosas mans con este pobo, que non ten un pase, Matías, e que eso hai que querer velo, négasenos o pan e a sal desde a Xunta.
todo. Pero xa non Eso é o que vos no, queredes vender. Eso é o que vos queredes vender. Matías. É o que a vos Continúa, interesa vender. continúa Eso é o o que a vos Partido interesa Socialista. vender. Eso é o que a vos interesa Eso é vender. unha Continúa realidade- Partido eso é unha Socialista. realidade que De está todas as aí. subvencións e de todos os proxectos que se lle mandan á Xunta de Galicia, única, exclusivamente, Fomos nos o último deron. Porto da Ría en ser remodelado, o último, coa flota que temos. Eso como se justifica, Matías? Eso é o que vos queredes vender, Pero Manuel. como justifica, A Xunta Matías? e a non nos Diputación deron, do non nos Partido deron. Veña, Popular. os tres a vez non pode ser porque na casa non nos escoitan e ao final do que se trata, non me fan caso, pero do que se trata é de que vostedes escoiten na casa. Candidato do BNG, candidato do BNG, candidato do BNG, candidato do Partido Popular. Teñome que poñer serio con vostedes porque cando fala o moderador, aquí quen manda son eu, non son vostedes e teñen que calar, porque, insisto, se falan os tres á vez, non nos entenden na casa, que entendo que vostedes están aquí precisamente con ese obxectivo, de que sexan escoitados na casa. Entón, os tres á vez non pode ser, xa sei que é un debate, tiña a palabra o candidato do Partido Socialista, continúe. Nada, a remodelación eso, do Naval, bueno, do Cantiño, vamos a incluir ahora mesmo nunha subvención ao Naval, de Diputación, espero que non la digan, que non creo que haxa problema ningún, outros non poden decir o mismo. A Xunta do PP, Matías, solo nos dá ao Concello, leña todos os días. Estes 4 anos fixemos. Habrá que cambiar algo, a ver si nos dá outras cousas. Claro, ten que cambiar o PP para que estea o PP, para que non los digan. Os demais debemos de ser... Quen sabe, Menos mal que era un quen PP sabe, renovado, Matías. quen sabe. Menos mal. Era renovado. Debemos de ser... Eu creo que as sillas están mal postas. O 2 contra 1 é dali pa aquí. Veña, continúa o Partido Socialista, veña. Cando a Vilanova se lle fan sendas por 2 millóns de euros, 3 millóns, o que faga falta... Igual que fixo Portos a en nós, Villagarcía, nada. ou Portos Costas en Villagarcía, que acaba de facer un paseo pola Igual que o fixo aquí. Claro, sí, o que, sacar a pasarela Sí, do igual Naval, que o fixo que a aquí. tuvemos que sacar nós No. con fondos propios, que a sacades vos, non vai a ser que caia alguén ali. Sacámola e lle porque vaya- estaba en mal estado. E pasarlle unha cárcera ao Paseo do Cantiño, non. Últimos 20 segundos. Non é competencia municipal. Últimos Ah, vale, 20 claro. segundos Non é pro competencia Partido municipal. Socialista. A pasarela ao Naval é competencia de Costas. Últimos 20 segundos pro Partido É Socialista. competencia municipal. De Costas. De municipal. Igual que o Cantiña é de Portos. E ainda estamos esperando a que lle den unha cárcel por ali. Podedes pasar vos que nadie vos vai a berrar, Sí, no, porque sabes cando me dixo o presidente, cando veu a este concello, non lle podemos pasar unha mangueira a presión porque mellor levantamos as plaquetas. Igual caía todo abaixo. Claro, claro. Ese é o problema. Se lles parece aos candidatos, seguimos avanzando, falando precisamente de sectores productivos, xa estaban introducindo eles a cuestión do sector do mar, a cuestión específica dos bateiros, seguimos falando pois precisamente de máis sectores productivos, de apoiar e dinamizar as diferentes iniciativas económicas no Concello da Illa de Arousa. Eu tamén xa vou introducindo outro dos piares importantes da economía local, como é a cuestión do turismo. Imos co candidato do PP. Bueno, o turismo, eu penso que no noso Concello tamén ten moito que mellorar. Creo que non ofrecemos suficientes sitios para que a xente se aloxe no noso municipio. Creo que temos un turismo que, aínda que mellorou un pouco, é bastante de entrar pola mañán, pasar o día, marchar pola noite. Penso que esas zonas que temos de suelo de principalmente uso hotelero hai que tratar de desarrollalas para ter máis negocio e que o noso ayuntamiento teña máis vida. E despois, pois, oye, eu creo que tamén para atraer un pouco a xente fan falta outras labores. Eu creo que desde o Ayuntamiento necesítase un pouco de dotación de mobiliario en algunhas zonas. É importante tamén pois a limpieza de playas para que a xente veña, que normalmente en estas fechas en primavera vas á playa, cando empeza a vir o bo tempo nadas no esterco, que por certo o do esterco é algo importante tamén da empresa que acaba de salir da basura, que no pliego de condicións, cando se presentaron as propuestas, ofrecía unha nave de 900 metros xunto ao punto limpo para a recollida de algas. A empresa Valoriza, que acaba de salir, ofrecía unha nave onde ao punto limpo para a recollida de algas, e eso ofrecía a empresa e non a fixo porque desde o Ayuntamiento non se lle exigeu.
E agora temos o problema que temos cas mariscadoras que non teñen onde botar as algas. Van a recoller e teñen que andar a deixar as algas tiradas ou botalas ao mar e volvenlle de volta para a mallante. De alguna maneira habrá que gestionar. Por que non se solicitou desde o goberno que se fixera esa nave que Valoriza ofrecía? Por que? Eso é algo que tendrá que explicar usted, que o debe de conocer. Perfectamente, ademais. Eso non se fixo, nin outras cousas de que salía no tema do lixo, do contrato do lixo. É moi fácil e moi sencillo. Desde que empezamos con isto hai 6 anos, o que, bueno, as empresas... Hai 6 anos que agora hubo que volver a cambiar a empresa. Fixo unha pregunta, deixamos que conteste e imos co PNG. Levamos 6 anos en xuicios, empresa con empresa, hasta que ao final, ahora mesmo, un xulgado dixo que ao final estaba mal, unha das puntuacións había que retocalas, retocouse e volveuse a volver a sumar, e a empresa que ganou foi esta. Non se fixo absolutamente ninguna das melloras, máis que nada para que non repercuta despois no Concello os gastos que eso podía acarrear. Aclarado que daimos co Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que a privatización dos servizos públicos temos que darlle unha volta. Se estivésemos xestionando o lixo nós, igual non tiñamos o problema este co que nos estamos atopando. Estou totalmente de acordo contigo, Manuel. Co que nos estamos atopando que pode ter un coste colocarnos nunha situación. Pero tamén temos un problema nos concellos, non só no noso, que non nos deixan contratar máis personal. O personal que temos é moi limitado. Ese era un dos temas que quería tratar falando de emprego público. A RPT do Concello, se non me equivoco, non está aprobada. Do 2007. O cadro de persoal é escaso e mal adaptado. Eu creo que se hai que poñer a traballar nese campo, non? Falaba antes Matías da recollida de esterco das mariscadoras. As mariscadoras teñen feito algunha proposta de limitación de espazos, de acceso ás praias, para que, bueno, entre a baixada de produción, entre as causas posibles da baixada de produción, pois falan da saturación das nosas praias moitas veces, e entonces elas plantexaron nalgúnha zona podese probar a limitar e que o acceso ao mar pois este restringido, como ocorre en outros países, na Bretaña francesa, en Normandía, pois ti non podes ocupar a praia, sobre todo cando é un medio de produción das nosas mariscadoras, non? O tema das depuradoras e das fábricas. Nós creemos que a Arousa ten as características que ten. Hai polígonos industriais, evidentemente a industria que está ali haina que manter, ten uns dereitos adquiridos ademais, pero a Arousa creo que ten que ter outro destino. E volvendo outra vez ao mesmo, a capacidade de desenvolvemento da Arousa está limitada por unha decisión da Xunta do Partido Popular, unha decisión política, non como sempre non. O plan de ordenación do litoral cargouse 3/4 partes do chan urbanizable da Arousa. Eso imposibilita o desenvolvemento de vivenda, eso imposibilita que moita xente poida vivir na Arousa, tense que vivir fora, esa xente é familias, xente con familias que xeran dinamismo, que xeran riqueza, que xeran emprego. Hai modificacións puntuais, como ti antes nombrastes, hai modificacións puntuais que se poden facer nas áreas de reparto, no Pexón, que foi o que ti lle dixestes antes a él. As áreas de reparto estamos de acordo, creo que os tres, en que hai que darlle unha pensada. Entonces, hai zonas que sí, que hai áreas de reparto G3 que están afectadas polo POL, que ao mellor interesa modificalas e que entren nunha G2 para poder despois desarrollalas. As áreas de Próximo xa co candidato do Partido Socialista para iso ir equilibrando os tempos, seguimos falando de economía e emprego. Que falábamos antes do tema das mariscadoras, do problema que teñen bastante serio do esterco, sobre todo nesta época do ano, que é cando máis proliferan este tipo de algas. Sei da problemática, porque levo moito tempo con elas solucionando este tipo de problemas, como poñendo contenedores sobre todo en algunhas zonas para que se gestionen. Permíteme que o dude, eu falín con elas outro día e non me dixeron eso. Bueno, pois... Permítame que o dude. Vale. É outra das zonas das que me falaron tamén cando estuve reunido con elas, que, bueno, ao final, estou sempre pendiente delas, intentando onde meter o esterco, porque a verdad que ven moitísima cantidad, para gestionar iso é que é imposible, non hai onde
gestionando algunhas fincas onde podes estiralo, en algunhas zonas de monte. Hai que poñer en valor ese recurso. Sí, hai que intentar que esas algas non estean, bueno, que elas xa fan un traballo bastante duro, que, bueno, tendo unha nai mariscadora sei o que é, sei o que pasan, é un traballo que están pasando e ter que gestionar eso é bastante complicado, que, bueno, creo que en algunhas zonas fomos conseguindo que elas traballen o máis cómodo posible, porque é verdad que en algunhas playas as temos moi limitadas, sobre todo os vehículos, pero elas non teñen ese problema, e que se pode gestionar, quitalas dali e leválas para outros lugares. Eu falaba dos turistas que masivamente pisan a area, ou polo menos foi o que nos dixeron as mariscadoras, sobre todo na Praia do Bau, que é onde hai zonas onde a presión turística ten. E pois acotar de alguna maneira a zona productiva para que a xente non poida andar por ali, porque iso é un medio de vida de moita xente e, polo tanto, para nós é prioritario, entre outras cousas, polo que dicías ti antes, ese modelo de entro pola ponte, saio, e prácticamente pois que casi non... Bueno, agora o mellor como nun chiringuito, porque temos, pero sí que é un turismo que non deixa riqueza no pueblo. Pois, se lles parece os candidatos, aproveitamos para facer xa antes de facer a segunda pausa da noite unha rolda, un chisquiño máis rápida para seguir afondando na cuestión do turismo, en especial polo modelo turístico que propoñen eles para a Illa de Arousa, un concello cunhas singularidades evidentes, tamén que sofre as consecuencias, podemos dicir, da chegada masiva de visitantes durante o verán. Todos sufrimos en algún momento, aqueles que non vivimos na Arousa, un atasco de kilómetros, podemos dicir. Pois imos preguntarlle aos candidatos neste último minutiño deste bloque por ese modelo que lles gustaría impulsar en materia de turismo. Imos co Partido Popular. Vamos, eu volvo por onde dixen antes un pouco, non? Eu creo que os hoteles que temos non arrancan, os campings parece que bastante ben, pero eu creo que deberíamos aos suelos que temos, preferentemente hotelero, pois darlle pa diante, de alguna maneira, pois ao mellor non construindo grandes hoteles, pero sí construindo sitios onde a xente poida vir e alojarse para que nos deixe a riqueza no pueblo, non? E despois sí que considero que de cara a estas zonas turísticas vexo que desde o Concello está bastante abandonado. Eu, que son unha persona que lle gusta ir á playa e me movo por moitas playas da Arousa, vexo que nin papeleras nas playas, nin contenedores cercas das playas, e que ao final vas á playa e non ves máis que papeles tirados e porquería por ali, non? Eu creo que no turismo habría que afondar un pouquiño máis para manter a Arousa limpa e decente. Pois, a ver que di o candidato do bloque. Eu neste bloque insistía ao principio na escala, non? Ser conscientes de que somos unha vila mariñeira de 5.000 veciños, que vivimos nun territorio de apenas 7 km cadrados, un territorio frágil, pero tamén que ten moita riqueza, non? E moitas potencialidades, que son as que temos que convertir en palanca, en ferramenta de xeración de emprego, de xeración de riqueza, non? Eu creo que ese modelo do turismo de hotéis, paseos marítimos, é un modelo infructuoso, caduco, que non... Bueno, Manuel, é que tes que adaptalo un pouco á nosa geografía, non? A escala, hai que adaptalo a modelo venidor, pero... A nosa escala, nin siquiera a Sanxenxo, nin siquiera de Sanxenxo, entre outras cosas porque a Arousa é unha cousa distinta. A Arousa somos unha vila de veciños, conocémonos, nosos pais, xente mariñeira... Non, está claro, a prioridade somos os veciños, e logo temos que adaptar aos visitantes. E ademais porque creo que esa é a nosa riqueza. O noso entorno natural, esa é a nosa riqueza, ten que ser unha prioridade conservalo por nós e polos nosos fillos tamén, non? Entonces eu creo que ese é unha das cuestións que hai que ter en conta, e a partir de aí empezar a xerar dinamismo económico desestacionalizado. No Obrán saturan todas as Rías Baixas, non só satura a Arousa. Último minutiño para o Partido Socialista. A ver, o problema do noso concello é un concello moi pequeniño, temos unha entrada e temos unha salida, é a única. Lógicamente, cando salen todos da playa, todos teñen que salir polo mesmo sitio. E temos un semáforo en a Pantrijeira. Temos un semáforo en Vilanova
que a veces temos parece, aí Matías, a- que nos quer facer un pouco a No, puñer. habrá que Continúa Partido Socialista. E de paso que yo dices a Durán o do semáforo, dille que encendar luces do puente. Continúa tamén. Partido Socialista, veña. Eso, que dicía que é unha entrada e unha salida, como temos o semáforo en unha pantrigueira que nos toca un poquinho as narices porque nos fai máis sin dar retencións, e despois, nada, temos que facer un plan nas playas integral, sobre todo xa o que dixen antes, de tráfico, non? Xa, a parte tráfico interior e tráfico exterior, donde sean prioridade os veciños da Arousa. O que non pode ser é que cheguemos a área secada, coches para un lado, coches para outro, temas de aparcamento, pasa un incendio, ten que pasar unha ambulancia, non ten por onde ir, esa é unha das cuestións que hai que gestionar. Despois, hai contenedores en todas as playas, en todas, e non hai ninguna playa onde non haxa un contenedor, na salida en todas as playas, pero bueno. Non é verdad. Pero bueno, cando se Non é van a outras Bueno, playas suele pois, pasar. neste punto facemos de novo unha pausa para a publicidade e continuamos de contado aquí no Contrastes a Illa. Última parte deste Contrastes a Illa aquí en Canal Rías Baixas. Neste treito do debate imos falar de políticas sociais, de igualdade, de demografía, de transición ecolóxica, de participación cidadá e tamén de transparencia. Moitos asuntos a tratar nestes vindeiros minutos. Arrancamos, lles parece, aos señores candidatos falando de políticas sociais e igualdade, escoitando as propostas do Bloque Nacionalista Galego. Ben, como decía no primeiro minuto da miña intervención, a atención ás persoas maiores ten que ser un eixo da política do Concello. Máis do 21% da poboación da Arousa é maior de 65 anos e cada vez este volumen vai a ver incrementado polo propia dinámica da pirámide de poboación, non? É certo que se incrementaron as partidas nestes últimos anos, pero tamén é certo que a demanda de servizos é maior. Creemos que se debe seguir incidindo nesa línea, non? Temos un departamento de servizos sociais que igual hai que dotar de máis personal. Vale? Hai listas de agarda a veces dun mes para que che atenda, os expedientes a veces non saen con toda a celeridade que tiñan que sair, entón creemos que hai que mellorar por aí, non? Con respecto ao tema da igualdade, o Centro de Información á Muller, non temos Centro de Información á Muller. Creemos que as políticas que se están levando a cabo, Luís, hai que ser un pouco máis ambiciosos, non? Non podemos chegar ao 8M con algún curso que temos por aí a decir que é para mulleres e con eso xa está, non? Pensamos que hai que ser máis ambiciosos, é moi necesario, vale? Estamos tendo un rebrote de condutas contra as mulleres, eso hai que educar, hai que concienciar, hai que traballar nesa liña, non? En referente á transición ecolóxica, creo que temos un proxecto en marcha moi interesante, un colectivo, Arousa en Transición, que está poñendo en marcha unha comunidade enerxética da que o Concello é socio, e parécenos unha das ideas brillantes que de vez en cando aparecen na Arousa e que hai que poñer en marcha, non? A protección del litoral, igual non podemos decir o mesmo, por exemplo, con respecto ao tema da recollida da compostaxe, non? Que recibimos un programa live e outro día daban un dato en prensa, non sei se era acertado ou non, de que estamos en 200 composteiros individuais. Chegamos a ter 400. Por eso digo si o dato era erróneo, non? Creemos que hai que seguir incidindo, non? E despois os composteiros comunitarios, que eu agora mesmo son usuario por vivir donde vivo, están funcionando moi ben, creemos que hai que seguir por aí. Ademais hai un cambio de legislación que xa non vai permitir levar o lixo a fracción. Claro. Pois avanzaba xa o candidato do BNG a cuestións relacionadas co medio ambiente, coa transición ecolóxica. Imos seguir co candidato do Partido Popular, aínda falando en materia de servizos sociais e igualdade. Eu quería ir directamente á transición ecolóxica, como o tempo non é moi tal, ao proxecto estrella do PSOE, non? Que é o Plan de Mobilidade Urbana Sostible, que é isto de pintar os carriles bicis polo pueblo adiante, aínda que lle fastidiemos o aparcamiento aos negocios, non? A idea deste proxecto era que fora un proxecto participativo. Prometeron facer grupos de traballo formados por todo tipo de colectivos, asociacións, agrupacións, grupos de políticos, veciños, tal. Ao final, fixose o que quixo o PSOE. O objetivo era un municipio máis competitivo no que perdamos menos tempo en desplazamentos e que contaminemos menos. Eu creo que o que se conseguiu é o contrario.
Realmente agora andamos no coche, non damos chegado aos sitios, temos que andar a facer croquis antes de salir da casa, o que falábamos antes, meterse pola torre, ir ao Cabodeiro, pintamos, e vais a facer un carril bici de 3 km 700 metros. Donde está feito ese carril bici? Que é facer un carril bici ou pintarlle un cacho ao carril dos coches. Porque realmente... Usted leva o proxecto? Si eso é un carril bici... Non, eu non lín o proxecto, eu vexo a carretera, Luís. Eu non lín o proxecto, eu vexo a carretera, eso non é un carril bici, eso é pintar o carril dos coches. E as mesas de participación nas que vostedes non viñaron... Que tes que ir cunha roda por enriba do carril bici... Nas que vostedes non viñaron esas mesas de participación. Ou se non tes que ir cunha roda por un carril e outro por outro. É unha maneira de pintar o carril bici. A Casa Blanca o que fixestes foi sacarlle o aparcamiento todo que había diante. A Casa Blanca hai 4 aparcamentos enfrente. Sí, claro, porque protestaron, e depois tuvestes que habilitar ali enfrente. Pero vos o que fixestes foi comerlle todo o cacho, é dicir, aí, como había unha subvención de Europa, había que facer algo, aínda que fora mal, vale, para cobrar a subvención. Aquí a Diputación, os proxectos que non se adaptan a ningún consello, empaquétanos a nós como se nos tocara un premio. A que pinta a Diputación isto? Igual. Porque xa non é a primeira vez que nos pasa, que nos temos que adherir a cousas que non lle conveñen ao noso pueblo. Ese plan non é factible no noso pueblo. Bueno, pois imos agora co candidato do Partido Socialista, insisto en propoñerlles aos candidatos que se queren falen tamén de servizos sociais e igualdade. O Concello nestes últimos 4 anos aumentouse en casi 100.000 euros este ano a partida, e así sigue sendo, hai moitísima lista de espera, a traballadora social neste caso non dá feito, ten moitísimo traballo. Vamos agora a aumentar, vamos a empezar a contratar unha traballadora ou traballadora social a media xornada para intentar que quitar máis traballo de encima e seguir intentando incrementar esas partidas, sobre todo en préstamos tamén de camas articuladas, de grúas, de sillas de rodas, todo eso que o Concello ahora mismo sigue aumentando sigue aumentando. Despois, fálame, a nosa idea é xestionar un centro de día, onde está ahora mismo ao lado do Instituto, xa que o Partido Popular, cando se quixo facer o centro de saúde, dixo que non, que ali non podía ir, e que había que arreglar o centro de saúde no que está, ala eles. Esa é a idea, que sea ese o centro, intentar facer un centro de día nesa zona, e nada, o tema da transición ecolóxica, do que me falaban, os composteiros comunitarios están funcionando moi ben, intentaremos, se hai algunha posibilidade en outros sitios, seguir aumentando as unidades, os composteiros individuales siguen estando nos 400 e pouco, non me acordo na mesma, pero nos 400 non baixamos. Despois do plan de mobilidade, plan MOVE Illa, era un proxecto piloto que se fixo, que hai que seguir desarrollando, que onde está o parking tan criticado, o parking do Bao. Por suposto, que non usa nadie, parking que non usa nadie. Quéreme deixar acabar? Veña, 5 segundiños, remate. Ese parking é un parking disuasorio, no que a idea é que aparquen os turistas, os que veñan de fora, e agora hai que conseguir a segunda parte, que é autobuses lanzadera a distintas zonas do municipio. Bueno, pois estábamos a falar de asuntos tamén relacionados co benestar, antes xa varios dos candidatos aquí presentes, ou todos prácticamente poñían sobre a mesa a cuestión das dificultades para o acceso á vivenda para que a mocidade poida seguir vivindo na Illa de Arousa. Agora tamén, se así o consideran os candidatos, é un bon momento para seguir afondando nesa cuestión, tamén nos asuntos que están a tratar nestes últimos minutos relacionadas coa transición ecolóxica e co medio ambiente. Volvemos co Partido Popular. Perdón, co Bloque Nacionalista Galego, efectivamente, co Bloque Nacionalista Galego. Ben, eu non quería deixar de decir que hai que ser honestos e o PEMUS a crítica é procedente. Penso que
A idea non era mala, a intención non é mala, pero os proxectos eu creo que foron un desastre prácticamente a súa totalidade, e neso eu creo que temos que ser honestos, non? A respecto do que decías da ubicación do centro de día, volvo a insistir, creo que nos temos que sentar, estudar ben a situación. Na Arousa non temos terreo municipal e, polo tanto, hai que pensar ben as cousas. Nos creemos que onde está o centro de saúde ten unha finca cara atrás, igual se pode facer aí e destinar esos terreos que, ademais, están pendentes de un desenvolvemento de un convenio coa Igrexa. Vamos a ver como acaba resolvéndose todo eso, non? Despois, con respecto ao PEMUS, a subvención hasta donde eu sei ainda non se cobrou. Me parece que ainda se está xestionando a documentación. Non se cobrou polo momento, pero xa está lista. O que é a documentación ao requerimento xa está enviado fai... Pero non se cobrou ainda. Son requerimentos, ao final nunha subvención empezan a mandar requerimentos... Os cartos non chegaron. Continúa, Benega. Sí, falábamos da demografía e Matías, temos que volver a decir vos tedes que decir non só iso, é certo que a parte nós vémonos sometidos a unha presión, pois porque a Arousa está de moda, a vivenda é un ben de mercado, a xente accede libremente e polo tanto o que ten diñeiro pois compra, non? Pero si é certo que podemos programar, vale, para que a vivenda que se construa este pensada fundamentalmente para dar servizo á xente dali, e polo tanto xa, pois ao mellor o turista non interesa determinado tipo de vivenda, e hai que pensar nas persoas que vivimos ali, non? Fundamentalmente mocidade, todos conocemos a familiares, amigos, pois que se foron a vivir a Vilanova, a Ribadumia, e hai que revertir esa situación. E claro, pois coa falta de entendemento por parte da Xunta do Partido Popular da nosa realidade que non se quer reconocer, a Arousa ten dereito a medrar, a desenvolverse, ten dereito a darlle solución ás necesidades dos veciños. Pois agora sí, e esa é unha decisión política da Xunta. Candidato do Partido Popular. Eu creo que tamén, un pouco que di Manuel, que a nosa situación é singular, de verdad, pois ao mellor hai unhas leyes que están feitas que non se adecúan ao noso litoral e ao noso entorno, e por eso vamos a tratar de desatascar esas situacións. É verdad que a nós, como isla que somos, non se nos pode comparar con Fornelos de Montes, cada un é o que é. Entonces, eu estou de acordo realmente en que o que hai que desarrollar son as áreas de reparto e as que están afectadas como G3 que pasen a G2 e que se poidan desarrollar. Eu, como a ti, comparto que hai que tratar de evitar que a xente da Arousa se nos vaya para fora. Pero, bueno, aquí, como en este apartado, hai un tema que é o de transparencia, pois tamén me gustaría decir que se fora transparente desde o Concello é que se comunicara un pouquiño, que se expresara por que o jefe da nosa policía local ten un contencioso aberto contra o Concello, contra o concelleiro de Seguridade e Tráfico e contra o alcalde por usurpación de funcións. Isto tamén a parte da transparencia, non? Que se sepa. Por usurpación de funcións e acoso. Debería explicar, en este caso, como concelleiro... Iso que ten que ver coa transparencia? Se era un tema bo para ti, xa estelo para o final, pero coa transparencia tampouco. Cada candidato pode expoñer os asuntos que Dixo un xulgado algo. Transparencia. Eso, os veciños temos dereito a saber que é o que pasa no Concello. Eu estou de acordo. Pois entonces... Pero digo que parece que é unha cuestión de... Transparencia tamén é isto. Por que se anularon 6 liquidacións do imposto sobre o incremento do valor dos terreos urbanos por importe de 11.000 euros aos pais dunha persoa que foi na lista do PSOE, unha plusvalía que tuveron que pagar outros veciños e que se deixaron preguntouse en pleno, contestou que se deixaron prescribir, pois eu estou preguntando aquí agora. Deixamos que remate o Partido Popular e imos co Partido Socialista. Efectivamente. E outra é, por que se lle permuta a un propietario dunha leira na carretera que se acaba de abrir no Agro da Torre, por que se lle permuta unha leira en ese terreno por un terreno edificable na área de reparto de Pedrousos? Estaría ben que nos dixerades por qué, a cambio de qué, por que a un se lles dá e a outros non se lles dá.
Bueno, pois o candidato do Partido Popular xa introducía a cuestión da transparencia que ia comentar eu de contado. Agora, se les parece os candidatos, seguimos falando de eficiencia enerxética, de transición ecolóxica, porque a illa pode verse gravemente afectada, non polo cambio climático, polas consecuencias que pode ter o cambio climático, e tamén dende o local podese actuar pensando en global. Aínda é a quenda do Partido Socialista e despois continuamos. A ver, o Concello ten un problema de vivenda, somos os kilómetros cuadrados que somos, pero, bueno, aproveitando que o Concello ten nas súas áreas de reparto algúns terrenos onde se pode construir, haberá que xestionar de alguma maneira como poder facer eses terrenos, facer vivendas, é verdad que facer vivendas sociales ou algo deso. É verdade que non é un problema que se vai a solucionar, isto non vai acabar o problema, non se acaba o problema dun día para outro, pero é unha das cuestións que deberíamos de facer. Tema de transición ecolóxica, temos falado temos feito ahora mesmo os paneles solares do auditorio, temos feito no regueiro, temos feito, bueno, o regueiro tamén é autosuficiente, despois temos realizado onde me quedo atrás, na escola de Pau, con xeotermia neste caso, bueno, que no que é no tema de transición ecolóxica o Concello está bastante implicado, bueno, claro, está na comunidade enerxética onde estamos metidos. Despois, falábame do tema do xefe da Policía Local, que sepa non hai unha... Hai un contencioso aberto contra o Concello. Pero non hai unha sentencia, hai unha sentencia. No, pero eu pregúntolle polo tema. Cando haya unha sentencia falaremos. Cando haya unha sentencia xa se falará. Despois tamén dicindo dunhas permutas. Sí, que se perdonaron, que se deixaron... Non sei do que me está falando directamente. Sí, bueno. Eu presenteme como candidato, como vostede tamén se presenta. Sí, que sabe, que acaba de decir Manuel que se pideu, que se expuxos en pleno. O da plusvalía. O da plusvalía. Que depende de quen seas, metémolos na queixón, esperamos a que... Pero remata o Partido Socialista. Nada, eso, intentar que conseguir algún tipo de vivenda, de axudas aos nosos mozos, xa hai algún tipo de axudas, pero incentivalo por parte do Concello e crear unha oficina xuvenil, por chamar de alguma maneira, para a mocidade, para que sepan que existen ese tipo de axudas e dentro do Concello tamén incrementar esas axudas para que lle salga un poquinho máis económico os alquileres no Concello. Pois continuamos falando desas cuestións sociais, tamén cuestións relacionadas co medio ambiente, coa transición ecolóxica. Sumo xa eu tamén, aínda que xa o avanzaba antes o candidato do Partido Popular, a cuestión da transparencia, tamén a cuestión necesaria da participación cidadá, da implicación da veciñanza na actividade municipal. Imos co candidato do BNG. Eu creo que no tema da participación cidadá, a min gustaríame destacar que vos sodes máis novos que min, pero na Arousa non nacemos nun concello, non? Tivemos que pelexar, toda a sociedade da Arousa consigo un concello de seu para gobernarnos nós, non? Para gobernarnos. E todo iso fíxose dunha forma aberta, a través de asambleas, comunicación permanente con toda a xente, non? E nós percibimos que ese contacto que se foi perdendo. O Concello incluso chegar ao extremo de elaborar proxectos de espaldas aos veciños, non? De espaldas digo no sentido que o proxecto da Praza do Regueiro non se conoceu, coas obras xa empezadas, en fin. Creemos... Recibiuse a xente no Concello. Nós creemos que hai que abrir as portas do Concello para decirvos, para que aportarades. Nós creemos que hai que volver a esa Arousa onde os veciños se sinten partícipes do seu concello, que non vexan un sitio ali no que somente vamos a pagar impostos. Cando un veciño entra no concello ten que sentir que entra na súa casa. O concello é a casa de todos, non do alcalde de turno que este ali naquel momento, non? Entonces, temos un concello de seu con respecto á transparencia. Nós presentamos unha moción pedindo que se cumprise a lei, que para nós, digamos, é un punto de partida. Nós consideramos que temos que ir moito máis alá, porque a Arousa é un sitio que demanda ese tipo de cousas, de participación. Pois nin a lei se cumpre, Levades toda a legislatura sin publicar os contratos menores, por exemplo.
Donde entra o menudeo? Están publicados... Os contratos menores non, Luís. Están publicados estes días, douselle conta, estes días non fai moito. Onte? No, onte non. Teño eu unha queixa presentada na Comisión de Transparencia de Galicia que non contestástedes. Nin esa, nin as que levo presentado. Non as contestades nunca. Para que me mandedes algún papel, teño que ir á Comisión de Transparencia de Galicia. Así non se pode traballar, Luís. Así non se pode traballar. Vale? Bueno, quedanlle 4 segundiños, tampouco perdemos nada, pois, así que imos despois de novo con vostede. Retomar o tema asambleario. Orzamentos participativos, os veciños teñen que participar da xestión do Concello. Veña, Partido Popular. Non pode ser unha gestoría o Concello. Sí, eu en este sentido coincido un pouco con Manuel. Creo que as obras no noso ayuntamiento fanse como teñen maioría absoluta, pois pensan que son os dueños do ayuntamiento, os dueños da Arousa, e non é verdad. Ter unha maioría absoluta non é ser o dueño do pueblo. Os dueños do Concello son os veciños. Pois non o demostrades, porque cando levades a cabo unha obra como a Castelao, por exemplo, Manuel nombraba o Regueiro antes, eu nombro a Castelao, deixastedes aos veciños de lado completamente, porque non hai máis que pasar por ali, donde aparcas, non foi, a mí nadie me preguntou, nin conozco a nadie que se lle preguntara si lle parecía ben que a Castelao fora de sentido único e ter que andar arredor no coche. Non, vos tomades esas decisións. É maioría absoluta, pois facemos o que queremos. Non é verdad, non se pode. É unha maioría absoluta, pero hai que contar cos veciños sempre. Ti tes que falar ca parte afectada, e se a parte afectada acepta, ben. E se non, pois non se pode facer. Pero vos, claro, pero que pasa? Votamos 3 anos sin facer nada, bótase o noso tempo en riba, vayan as eleccións, hai que facer, dalle, fai, como, así, sí, así, mal, tarde, mal e arrasto. Fanse proxectos, Matías. É o que dicías antes, que chega aquí a empresa de turno a botar falta baixe. Antes presumías da pista de testos, unha pista multideportes. Pero como multideportes, se ten a rede de tenis, é un campo de tenis con 2 porterías de fútbol, como xogas ao fútbol ali? Quítase a rede e xoga. Aí quítase, quen? Eu? Cando vai a xogar, teño que quitar eu. Pois non hai problema, está funcionando perfectamente. Nun sitio onde caben 3 pistas, poñedes unha de tenis con porterías de fútbol. Eso é facer as cousas tarde, mal e arrasto. Porque esa pista foi feita da mesma maneira que ora a Castelao, 3 meses antes dunhas eleccións. Veña, pon aí, veña unha pista, atrás, bumba, así, mal. Así facedes todo. Bueno, pois imos co candidato do Partido Socialista. No tema da transparencia, é verdad que temos que estamos intentando crear unha página web do Concello, que é obligatorio, o portal de transparencia. O que pasa, temos os personal que temos, dan para o que dan. É verdad que moitas veces non se contestan os escritos que se presentan, porque é que nestes momentos, xa che digo, estás sobresaturado en algúns departamentos que hai que solucionar, a resolver xa, ademais. Unhas cousas que xa levamos un aniño dándolle voltas para poder solucionalo xa, falando xa co secretario de cambiar varias cousas. E o tema da transparencia, máis que nada, é iso. O problema é tempo material do secretario para poder pasar as cousas á empresa que ten a página web e que as colgue, é o que falta. E despois, o tema dos contratos que me falaba antes, fai como 15 días, unha cousa así, está falando co secretario do Concello, xa estaba pasando os... 15 días non estaban, Pois estaba pasando, non sei, estaba traballando en eso. Estaba traballando no tema, ademais porque... Se a mí podedesme chamar e dicir, oye, vamos tardar un mes, pero que non vos comunicades coa xente. Xa sei. Vos comunicades. E eu reconozco as limitacións que teñen os concellos, e máis un concello como o noso, pero algo que hai que resolver. Logo non se pode andar con medias verdades, hai que reconocer as dificultades que temos e poñer solucións en riba da mesa. Quedan ainda 40 segundos. Nada, eso, que estamos falando da transparencia, é unha das cousas que hai que mellorar. Arousa é unha vila participativa, na que nos entendemos, igual outros sitios non... Arousa entendémonos, cando buscamos o objetivo común, hai vontade. Deixamos que remate Arousa. No tema do Regueiro, participou a xente. A xente veu polo Concello. Por exemplo, os baños, a Praza do Regueiro ten uns baños, non iban contemplados os baños. É a verdad que, ao final,
como a todo, nunca acorda todo, como se suele decir. E a xente, é verdad que hai varios escritos no Concello que din que se necesitaban uns baños. E puxáronse, vai haber 2 baños. Tamén a subo pola pedra que estaba onde ave na lúa. Tuvo que haber uns cuantos escritos, porque non hai escrito ningún. Aí tiñades, pois, queixas. Eso estaba posto aproveitando Semana Santa e abrindo a plaza, vendo como estaba de xente a plaza, decideuse cerrala. E ahora mismo abreuse, pasou Semana Santa e abreuse. Botábase a xente a Bosca, ao Regueiro Cortado. Non se non botaba a xente a nada. Foi unha gestión... Polo callejón de Ventura ao Zapateiro, non me dixas que non. No, Matías. Porque cando no pueblo eu escoito a xente queixarse, Luís. Non me dixas que non. É que foi unha decisión que se fixo nese nese que momento, decía nada máis. que esa pedra estaba ali exclusivamente por un negocio en concreto. Si, eso xa sei eu tamén. Entonces, e xa tamén sei por onde veu ese fundamento. Pois, se lles parece, brevemente, 20 segundos para o BNG. Sí, eu creo que tamén debemos prestar atención á nosa mocidade. Temos espazos, hainos que abrir. Os nosos rapaces non poden estar nunha lavandería ou... Eso é que eu se fose ti non esperaba xa nin as eleccións. Hai que poñer eso en marcha. A xente, os clubs deportivos realizan un traballo na Arousa extraordinario, pero despois quedannos as fins de semana, quedannos as tardes, e hai que abrir esos espazos, Luís. Non pode estar todo pechado. O sábado pola mañá pasei por ali e estaba todo pechado. Unha das cousas que hai que empezar a dinamizar, a idea que temos é empezar a facer no auditorio, además está para eso. Temos unha pantalla de cine completa, empezar a proxectar películas, pero películas destas recién salidas dos cines, polo menos para dinamizar un pouco os nosos adolescentes que poidan ir eses fins de semana. Creo que tampouco se trata de hai que poñerse en mans de profesionales, saber o contido que se todo vos acorda ahora, de enero para aquí todo vos acorda. Ao minuto final de cada un dos nosos convidados desta noite, xa saben, unha mensaxe limpa, en positivo, aos seus veciños, ás súas veciñas, sen comentarios, críticas ou mencións aos seus adversarios políticos. Imos comezar co minuto final pro candidato do Bloque Nacionalista Galego, 60 segundos, aquela Cámara. Moi boa noite, acabamos de presentar as distintas propostas para gobernar o Concello nos próximos 4 anos. Estamos convencidos de que o noso proxecto e o noso equipo é o que necesita a Arousa para levar a cabo o cambio necesario. Un proxecto para mellorar a vida de todos os veciños, que todos poidamos vivir e prosperar na Arousa. Merecemos unha xestión dos recursos municipais eficaz e transparente. Merecemos que se atenda a nosa infancia, a nosa mocidade, así como o cuidado dos nosos maiores. Merecemos que se impulse decididamente o emprego local. Nosas nais, nosos pais, as nosas aboas, as nosos avós conseguiron logros colectivos moi importantes, como no seu día, como foron a luz, como foi a ponte. Eu e o resto da sociedade traballamos para ter un concello de seu. Hoxe tócanos construir a Arousa do século XXI. A Arousa onde as nosas fillas e os nosos fillos, netos e netas, medren felices e orgullosos do seu pobo. Un pobo moderno, un pobo xusto, un pobo diverso, un pobo respetuoso co seu entorno e que non deixa ninguén atrás. Pido vos o voso apoio para que todo isto aconteza a partir do mes de maio. Grazas, señor Suárez. Minuto final, pro candidato do Partido Popular. Ten vostedes 60 segundos, aquela é a súa Cámara. Pois, nós este ano presentamos un grupo de personas que creemos que a Arousa merece máis, que estamos cansados de que se nos prometan cousas e non se cumplan, que estamos cansados de ver como os municipios veciños avanzan e nós non. Nós estamos cansados tamén de como goberna o grupo de goberno, non podo facer mención, pero o grupo de goberno na Arousa que é primeiro para os amigos e despois para o resto. Nós queremos un concello que sea de todos, sin mirar as ideologías políticas, e se nos dades a vosa confianza de maneira suficiente como para que non nos la volvan a quitar, o principal beneficiado será o pueblo. Se pensades como a nós que a illa merece máis, que a illa necesita máis, o cambio somos nós. Creemos que este grupo merece unha oportunidade, pero vos decidides. Moitas gracias. Grazas, señor González. Imos co minuto final pro candidato do Partido Socialista. Ten 60 segundos a aquela Cámara. Veciñas, veciños, preséntome co aval da miña experiencia como concelleiro estes anos. Seguiredes comprobando que seguirei gobernando para todas e todos, sen exclusións. A Arousa sempre será a miña prioridade.
Conto con ideas e propostas para superar este reto con éxito gracias ás achegas e suxestións dos veciños e das asociacións do pobo. Quero que Arousa sexa un municipio que coide das súas persoas maiores, dos seus xóvenes, un municipio cunha atractiva axenda cultural, que fomente e apoie as asociacións e que coide do medio ambiente, un pobo que aposte decididamente pola educación. O meu compromiso, xunto coas persoas coas que me presento, é firme. Temos como obxectivo traballar para seguir mellorando o benestar e incrementar a calidade de vida de todas e de todos. Por iso, o 28 de maio, decidiremos o futuro do noso pobo. E dende aquí, convídovos a seguir transformando. Grazas, señor Arosa, grazas aos tres candidatos por participar esta noite no Contrastes que dedicamos ao seu municipio e sorte o vindeiro 28 de maio. Así poñemos o punto de final ao Contrastes desta noite, pero xa traballando nos seguintes debates que temos xa aí en cociña. Mañá mércores e a quenda, xa están a ver aí na pantalla, do Contrastes Ribadumia, o xoves Contrastes Meaño e o venres rematamos esta semana co Contrastes dedicado ao Concello de Valga. Xa saben que todos estes debates podenos ver de novo se queren na nosa canle de YouTube, onde xa se contan por milleiros o número de visualizacións e ademais tamén todas as datas dos 30 debates que imos organizar aquí en Canal Rías Baixas, esas datas de emisión deses 30 debates en canalriasbaixas.com. Graciñas.